Ola, moi boa, son Pepo Suevos, actor, cómico, guionista e últimamente tamén streamer. Non quero faltar a miña cita anual para exercer de obra hospitaleiro, neste caso dándolle moitos ánimos ao grandísimo Greg Hodges, un xogador de básquet daqueles Chicago Bulls míticos que ten ademais unha historia moi interesante atrás de sí. Se podedes informádevos porque está ben bonita e ben curiosa. O caso é que toda a miña forza desde aquí, a miña solidariedade no camiño, and Greg, come on, the end of the way is near for you. Let's go.